Boa tarde a todos e todas, moitas gracias por vir, moitas gracias ao IEM por convidarme a esta presentación, especialmente grazas ao IEM por ser un faro de luz, de liberdade, un faro de activismo social. En este contexto tan complicado, todas aquelas persoas e colectivos que traballen polo ben común merecen reconhecimento sobresaínte e neste sentido se encontra o IEM. Eu, desde moi neno, sempre tiven claro, desde moi rapaz, sempre tiven claro que a forza da sociedade civil organizada é a maneira máis significativa de poder combater con posibilidades de éxito os abusos e as injusticias, e por eso cada vez que o IEM me convida a un acto, pois encontrome especialmente cómodo. Cando os amigos do IEM me chamaron para decir se quería presentar a Antón Osada, bueno, pois dubidei un pouco se tirar polo tema da ortodoxia e, bueno, facer o que se fai nese tipo de casos, que é consultar Google e mirar a súa biografía, mirar os libros que publicou e citalos aquí todos con un tono académico para decir que son especialmente vos, sólidos, coneixos e tal, ou ser un pouco heterodoxo, e eu son, pois, máis ben heterodoxo. Entón, para presentar a Antón, quería, pois, falar moi brevemente, antes de deixar as súas palabras, das tres formas que a meu xuizo existen de exercer a profesión de xornalista. Vamos a ver, que son, en gran medida, equivalentes ás tres formas que un ser humano pode ter de pasar por este mundo. Hai xornalistas, os máis habituais e os máis numerosos, que optan por non meterse en problemas, por ir ao cómodo e por non cuestionar nada do que se diga e por pasar pola vida o máis tranquilos posible. É unha posición moi lícita e moi respetable. E logo hai xornalistas que son mercenarios, son aqueles que se venden, son aqueles que, por exemplo, non teñen escrúpulos en dicir que eu que sei, que encerrar a 2 millóns de personas en unha cárcere a ceo aberto e bombardealos con un fósforo aberto é defensa do terrorismo e que criticalos é antisemitismo. Bueno, ser mercenario é parte da condición humana tamén, existiu no pasado, existe no presente e existirá no futuro, é aquilo que decía Góngora de ande yo caliente e ríese la gente. E por último, existen xornalistas como eu considero Antón, que non li ningún libro, confeso, pero sí que li moitos artigos e escoitei moitas veces. Eu adoro ler artigos de periódicos, adoro ler periódicos e escoitei moitas veces en tertulias radiofónicas e tertulias televisivas, e estes xornalistas de conciencia, que terán luces e terán sombras, como temos todos os seres humanos, pero que tratan de facer o correcto, e de posicionarse sempre no que lle dicta a súa conciencia. Son aqueles xornalistas que escollen tomar partido e non ser neutrais. Son aqueles xornalistas que decían aquelo que decía Gabriel Celaya de hai que tomar partido hasta mancharse. Porque, bueno, neste mundo, entre a democracia e o trumpismo, pois non se pode ser neutral. Entre o feminismo e o machismo non se pode ser neutral. Entre a ecoloxía e a depredación do territorio non se pode ser neutral. Entre ver como morre un idioma de 1000 anos que parece unha situación de diglosia en fase terminal e o infame descreto do plurilingüismo tampouco se pode ser neutral. E entón a mí as persoas que toman partidos e que deciden non ser neutrais son persoas con as que me sinto moi cómodo e un placer deixarvos coas súas palabras e estou desexado escoitalo e especialmente que nos aclare o sentido do título da conferencia, porque é algo que a mí desde que escoitei chame poderosamente na atención que facendo o que non adoito facer que facer un apriorismo, digo, a priori, estou escutado que non estou de acordo. Entón, pois nada, é eso que bueno, hola. Bueno, boas tardes, moitas gracias pola presentación. A verdade que me preocupei un pouco cando dixexo de mercenario, que ahora moda que era miña esa categoría, pero bueno, parece que mesmo. Por esta vez así. Bueno, boas tardes, moitísimas gracias por estar aquí, por dedicar un... Podes ser dices? Sí, fai. E estás en desacordo coa existencia de mercenarios na profesión xornalista? Non. Pero o que me preocupaba era que me catalogaron. Esa é a miña preocupación. Mercenarios hai no xornalismo, se me apuras anos en todos os oficios, en todas as profesións. Bueno, estaba dicindo boa tarde, moitas gracias por dedicar aquí uns minutos un vernos pola tarde, pola noitiña. Bueno, a ver, o título da conferencia, cando me chamaron os amigos do Instituto
Instituto, e dou as gracias por ter pensado en mí para participar neste ciclo. Ahora non tinha moi claro de que quería falar. É unha temporada que eu non sei vostede, pero estou moi farto de ir a sitios onde todo o mundo dice que todo está moi mal, e que todo é unha catástrofe, que todo é un desastre, e que todo é un horror. E dixo, vamos intentar facer o exercicio, ou intentar ser a excepción, levar un pouco a contra e dicir, bueno, non é que estemos, o sea, non é que estemos así para botar foguetes, pero tampouco estamos tan mal como se nos quere decir, non? Como decía Charles Dickens no principio, a historia de dúas cidades era o mellor dos tempos, era o peor dos tempos, non? Entón, agora cando viña para aquí, me soltou unha alerta informativa que non me resisto a leer, ou a ver se a topo, porque se non estou especialmente experto non é hábil, pero non me parece que non me paro. Porque, dixen eu, agora que viña pensando aquí está. Dicen, mira, vou empezar con esta información para que vexan que non estamos tan mal. El Confidencial. El IBEX gana un 1,5% en su cuarta semana al alza y roza máximos históricos tras la apertura del estrecho de Hormuz. ¿Ven cómo no estamos tan mal? 4 semanas. A bolsa disparada. As empresas de petróleo, as petroleras norteamericanas ingresaron no que leva de ano en divisas a mitad do que ingresaron todo o ano pasado. E esta semana os bancos norteamericanos presentaron uns beneficios récord, como nunca na súa historia. E os nosos tampouco lle vai mal. Nada, antes incluso da guerra, os bancos españoles ganaran non sei cantos miles de millóns, había unha competición aí por ver quen ganara máis millóns. Imagínese a outra da guerra. É dicir, cando cheguen as informacións en verano, seguramente terán resultados ainda moito máis históricos. Entonces, o primeiro que hai que dicir, é precisamente explicar que hai moita xente que está indo moi ben. Porque a cousa non está, para ele, non só non está tan mal como parece, sino que está estupenda. E deme máis desto que ya me va bien. Eu les recomendo que guarden este dato e estas informacións, porque dentro de un ano ou dous, cando as cousas empecen a ir realmente mal e hai que facer axustes para recuperar os excesos de gasto e as disfuncións xeradas por tal, estes mismos que se están forrando hoxe serán os que veñan a decirnos que temos que axudarles, porque están pasando moi mal. E igual que privatizan claramente os beneficios da situación actual, xa verán como volven tratar de socializar a dor e as perdas. Entón, ustedes acórdense, a próxima vez que veñamos do IBEX e saia o Mercadona, ¿cierto? Me dicen Mercadona, chico. No sé qué pasa. Entonces, cando saia de Mercadona, explicar eso de que hai que trabajar máis e que le trata moi ben a sus empleados e que non le queda máis remedio que subir precios e tal, pues lle recordan isto. Que unha empresa como a súa e outras levan 4 semanas, estas 4 semanas que estamos todos con corazón en puño vendo os telediarios, bueno, pues aí están forrándose hasta as orellas. E ganando moito máis do que estarían ganando se non houbera guerra, mentre nos explican que non queda máis remedio que colocar o gasoil a 2 euros, porque senón perden cartos. Que non queda máis remedio que subir os ovos un 20 e pico por cen, que vimos outro día na Revolución de Galicia, non me interesa nada. Porque senón, claro, os pobres perden cartos. Entón, cando se digan que as cosas están moi mal, claro, facer ese tipo de afirmación sempre é perigoso, porque parece que todos estamos mal. E non, verdad? Igual que durante a recesión non todos estamos mal. Nas crisis hai xente que gaña e xente que perde. Entón, comprar o discurso este de que todo está moi mal ten esa ventaxa para os que lles van moi ben, que pasan por debaixo do radar e todo o mundo cree que todo o mundo está igual que estamos nós. E non é así. É dicir, a actual situación que estamos facendo non é un accidente, non é unha desgracia, nin algo que nos cae do ceo. Se está producindo porque hai xente que está gañando e gañando moito, e hai xente que está perdendo e, efectivamente, perdendo moito. Hai xente que está moi mal.
pero a ventaxa que temos é que, bueno, as políticas axeitadas e os gobernos axeitados, isto é revertible. É dicir, a gran diferencia que a situación que temos agora frente a que tínhamos na gran recesión, é que na gran recesión se produxo a principios desta década, a principios, mellor dito, a principios deste século, un decrecemento moi importante da nosa capacidade de producir riqueza. De unha caída espectacular da nosa capacidade de producción. Pero agora non, estamos producindo riqueza como nunca. É dicir, o mundo nunca foi tan rico como é agora. Ni nunca houve tanta riqueza para distribuir. O problema é que se distribuye efectivamente moi mal e cada vez se distribuye peor. En parte porque acabamos aceptando o discurso que ven dos que se benefician desta situación. Por un lado está a famosa teoría de goteo, que se Amancio Ortega le va bien, a mí tamén me va a ir bien, como si ti foras Amancio Ortega, e non eres Amancio Ortega. Se a Amancio Ortega le va bien, pues a ti o máis seguro que che va a mal. E segundo, este discurso que efectivamente está muy mal e luego a primeira idea que tiña era romper desde o punto de vista sobre todo económico e social con esta idea de que o que nos está pasando agora nunca nos pasou, nunca estivemos tan mal. Sí nos pasou. Que a xente aquí na miña quinta, eu creo que todos recordamos o que foron os 80 en Galicia, se vivías en Ferrol ou se vivías aquí. Eu creo que todos recordamos como estaba este país nos anos cando morre Franco, que era a inflación de 2 dígitos e as crisis que temos pasado. Igual que seguro que todos que estábamos aquí recordamos os esforzos que tuvemos que facer para comprar a nosa vivenda, a primeira, a segunda ou a terceira. Entón, eu, sinceramente, son moi pouco partidario destes discursos que convirten as desgracias do noso tempo en algo excepcional. O que está pasando neste tempo non ten moito de excepcional. Os ricos son máis ricos e están moi ben organizados, e os que non somos tan ricos somos máis e estamos moito máis desorganizados. E se produce unha situación na que os ricos son efectivamente cada vez máis ricos porque saben como facelo, e os que non somos tan ricos somos cada vez menos ricos porque en lugar de recordar que a solución dos problemas colectivos os problemas colectivos exixen solucións colectivas, cada vez máis nos vamos introducindo nunha dinámica no cal cada un busca a salvación pola súa conta e pensamos a todos que nos vai ir mellor nas solucións individuais. Estamos nun mundo igual no que, bueno, o resto pode que lle vaya mal, pero a mí non me vai ir mal porque eu sou máis listo, porque eu sou máis simpático, porque tengo 1000 seguidores en Instagram, e que sei, cada un se consola con as súas. Entón, o que temos enfrente o mesmo problema que temos nos anos 80, que é como se distribúe o enorme volume de riqueza que somos capaces de crear. Hasta os anos 80 tínhamos unha cosa que se chamaba estado de bienestar, que reduxo significativamente a desigualdade, especialmente en países como o noso, a pesar de que o noso estado de bienestar é moito máis novo que calquera dos estados do bienestar dos países que nos rodea. A partir dos anos 80 nos convenceron de que había que desmontarlo, nos convenceron que na sanidade pública nos ia moi mal porque teníamos que esperar 15 días ou 20 días para que nos atenderan, nos convenceron de que a educación pública estaba fatal porque xa non se respetaban os profesores e non se enseñaba nada, e fomos cada vez máis apostando por políticas na que, bueno, estou rebaixando os impostos que xa irei comprarei sanidade onde me interese, xa irei a comprar educación onde me interese e xa terei a riqueza ao meu dispor. E que estamos descubrindo agora? Que é unha solución que está moi ben cando eres Amancio Ortega, pero cando somos calquera de nós, que é o que descubrimos? Que vas comprar sanidade privada, pois é dicir, sanidade privada, vas comprar sanidade privada e o que te ofrecen é unha merda. É unha merda. E que te acaban dando cita antes na pública que na privada. E vas comprar educación privada e descubres que con ter cartos non chega. Hai que ter un determinado perfil e hai que ter unha determinada extracción social. E se non, o único que che queda é comprar unha educación infinitamente peor que a privada. Que a privada. Entón, en termos socioeconómicos, bueno, afrontamos un problema que é un problema clásico das sociedades contemporáneas, agudizado, insisto, a partir dos anos 80, que é como distribuir mellor
esa enorme cantidad de riqueza, contemplando a reversión dunha tendencia. Se leron o Capital no século XXI, por menos escoitaron falar de, pois supoño que sí, o libro de Piketty. A gran aportación do libro de Piketty é como que demostra que as políticas públicas e os estados de bienestar foron capaces de reducir a desigualdade ante os anos 70, e a partir dos anos 70 a desigualdade se volve a ensanchear. Pero en parte porque decidimos que fora así, porque moitos votantes pensaron que esta vez les iba a tocar na parte boa, na parte rica, que esta vez a mí me iba a tocar, porque yo si soy pobre y estoy de este lado es por culpa del Estado. Entonces, si desmontamos esto y me dan unos cartos, esta vez a mí me va a tocar el otro lado. ¿Qué estamos descubriendo? Que no, que del otro lado es un club muy selecto y tienen reservado el derecho de admisión. Y normalmente solo está porque xa está. E hai que ter moita riqueza para poder entrar nese club tan selecto. En termos económicos, non nos está pasando nada que non nos leve pasando nos últimos 30 ou 40 anos. En términos políticos, eu creo que tampouco nos está pasando nada que non nos estuvera pasando antes. O que pasa é que non o queríamos ver. Éramos todos moi felices nunha ilusión de que en España non hai ultraderecha, porque nos había vacunado el franquismo. Entonces la ultraderecha era una cosa de los franceses, ya se sabe que son, o de los italianos, porque claro, los italianos no tuvieron fascismo ni padecieron una guerra, o de los alemanes, que es lo de Hitler. Aquí no había, aquí extrema derecha en España, no, pero no podía. Y estamos descubriendo que sí, que hay extrema derecha, y que hay mucha, y que son un porcentaje significativo. Antes, unha parte desa porcentaxe simplemente estaba a marxe do sistema, non participaba, non votaba, non participaba na vida pública, e outra parte votaba a PP. Non con moito entusiasmo, pero votaba a PP. E non, que pasou? Bueno, que aparece unha organización que lles ofrece a posibilidade de obter resultados electorales. Aparece unha voz que representa, e de repente aparece, pero sempre estuve ali, sempre estuve ali. Eu, cando vou as estructuras, dicen, ai, España vai llegar a un 18% de votantes de extrema derecha, pois me parece pouco para un país como o noso, porque a Franco non me tumbou ninguna revolución, todos recordamos, bueno, todos non, algunos que están allí, recordamos como morreu na cama, e houve 3 días de xente desfilando, chorando por ele. Entonces, ahora, facernos os escandalizados, porque descubrimos que hai un porcentaxe significativa de xente de extrema derecha, de xente que non cree nesto da democracia, de xente que non cree nesto do estado de bienestar, e de xente que o que quere outro tipo de funcionamento, outro tipo de sociedade, a mí non deixa de ser un pouco hipócrita por a nosa parte. Estaban aí, pasa que me resultaba bastante convinte non ver. Eu casi prefiro, en este sentido, ser, eu creo que agora estamos mellor. Por qué? Porque agora xa sabemos onde están e cantos son e que é o que dicen, e xa podemos competir política e socialmente con eles. Eu, non sei vostedes, pero eu prefiro sempre saber onde están aquelas persoas, aquelos proxectos, aquelas ideas que eu percibo como nocivos para mí, para os meus e para a miña sociedade. Entón, en ese sentido, para mí, esta revolución da extrema derecha é un signo máis da normalización democrática de España. O que era normal era a situación anterior. O que era absolutamente normal este mito no que nos instalamos de que en España non é extrema derecha e que en España hai un gran consenso social e que en España son máis cosas las que nos unen que las que nos separan. Non. E non somos un país diferente a Francia, nin a Italia, nin a Alemania, nin ao Reino Unido. E sobre todo a partir dos anos 80, cando se rompe o gran consenso alrededor do modelo do estado de bienestar keynesiano e empezan as crisis económicas cíclicas, despois de romper 3 décadas de crecemento económico sostido en Europa, aparece que son máis as cosas que nos separan que as cosas que nos xuntan. Sí. E que eu quero ir a Vigo e outro quero ir a Coruña. E non hai nada de malo nisso.
O consenso en España sempre foi un ben claramente sobrevalorado. Entón, nese sentido, sinceramente, casi prefiro a situación actual, onde xa sabemos todos onde estamos. E xa temos un sistema político normalizado, donde hai organizacións políticas que representan todos os sectores que hai na sociedade. Temos extrema dereita, temos centro, temos esquerda, temos extrema esquerda, e temos partido humanista, co cual xa podemos todos resolver. Outra cosa é ata onde poden chegar. Unha das cosas que a mí me irrita profundamente, e en parte por eso lle puxen este título a esta charla, non? Eu non sei vostedes, pero eu levo un ano que cada vez que me levanto veo os periódicos, escuto as tertulias, veo os programas de televisión, este empeño en convencerme de que os jóvenes de agora son de extrema derecha, de que es inevitable que llegue un gobierno de extrema derecha, de que hai unha ola reaccionaria que atraviesa todo o mundo, da cal non nos vamos a poder librar. A mí, sinceramente, me tengo un pouco farto. Primeiro, porque se basa, eso non hai ninguna evidencia, nin hai datos que respalden esa evidencia, e segundo, parece máis unha campaña de marketing e de comunicación destinada a convencernos de que o que ven é irreversible. E nese sentido, eu son dos que pensan que non só non é irreversible, sino que é perfectamente irreversible. E vou tratar de explicar moi rapidamente por qué. Non porque teña unha fe extraordinaria na humanidade, que non a teño, sino polas evidencias e polos argumentos que lles vou expoñer. Primeiro, bueno, as sociedades democráticas teñen certa tendencia pendular. É dicir, as sociedades se desplazan. E o normal é que, cando os pais son de esquerdas, os fillos son de dereitas. E ao revés. Por qué? Biología pura. Unha forma de afirmarse frente aos que durante toda a tua vida marcaron o teu ritmo e marcaron a matar. Entón estamos chegando ao extremo do péndulo. Igual que no seu momento, durante a crise, chegamos ao outro lado, neste momento estamos chegando ao extremo do péndulo. En política, toda acción provoca unha reacción. E o crecimento extraordinario. No fondo, os mercados políticos funcionamos como os mercados económicos. Cando aparece un proxecto ou unha empresa que xera superbeneficios, rápidamente aparecen competidores. E neste caso, eu creo que o péndulo empeza a dar sinais de desgaste. Eso que se dicía, non sei, como vou a tantas tertulias, claro, estás tan afeitos a escoitar as mismas ideas precocinadas unha e outra vez, que dicen, es que a vos non afecta nada. Bueno, hasta que la empezaba a afectar. No, eu levo 3 meses indo a tertulias e todo o mundo dice, no, pero vos crece igual, a vos non afecta nada, hasta que empieza a afectar. Por qué? Porque os movimentos políticos e os movimentos sociais responden, non escapan das leis da física. Un movimento chega un momento que empeza a ir solo por pura inercia hasta que efectivamente se para. E é o que está empezando a pasar neste momento. Por qué? Bueno, porque as claves, cal era o secreto do éxito do discurso da dereita, non só en España, da ultradereita, non só en España, sino nos países da nosa contorna e todo o mundo, que lo hacían todo fácil. Nun mundo complexo, incerto, vimos dunha gran recesión, vimos dun confinamento dunha pandemia, chegan uns tipos e che dicen, isto é moi fácil, isto se arregla dos patadas. Presentan además líderes que poca ideología e mucha acción. Es decir, si se fijan en Santiago Abascal, falar, fala pouco. Decir, dice pouco, pero chico, non para quieto. Que se a caballo, que se non sei que, que se ahora le voy a dar un par de hostias a los ojos, tipo non para. Non, esta sensación de a todo rato, como si estuviera facendo cousas. E no momento que se para, ni falan, la cagan, porque non. Sabemos que está pasando a Donald Trump, ¿no? Frente a problemas complexos, solucións simples. Inmigración, muy bien. Inmigración, deportación. Cosas que nos entran moi ben no noso cerebro, porque a nosa maneira de pensar tende a quedarse antes que as solucións simples que as solucións complexas. Por qué? Porque as solucións complexas exigen reflexión, exigen dedicarle tempo e dedicarle esforzo, ¿no? E depois, o discurso era
muy fácil de seguir. No, ellos siempre hablan en nombre del pueblo, por supuesto el pueblo español. Ellos están contra los enemigos del pueblo. ¿Quiénes son los enemigos del pueblo? Los que dicen que son enemigos del pueblo, los que defienden al pueblo español, y lo que se ofrecen básicamente es volver a un pasado que nunca existió. Restaurar unha xerarquía moral e unha xerarquía social que só existe na súa imaginación. Sempre se fala de que a clave do éxito do discurso da extrema dereita é o do elefante, non sei se sabe o lingüista este que fala de non penses en un elefante, non? E fala de que o éxito da clave do discurso de Trump e a extrema dereita que se apoia sobre o que chama a metáfora do país secreto. A metáfora do país secreto. Que seguro que les vai sonar. Las sociedades son familias. ¿Qué necesitan las familias? Cariño. Una buena... No, cariño. Orden y administración. Entonces el Estado debe gestionarse como una familia. Debe entrar lo mismo que lo que sabe. ¿Y quién es el mejor para gestionar la familia? El padre. Porque el padre sabe lo que es mejor. Y esa figura, eso es lo que nos ofrece Donald Trump, eso es lo que nos ofrece Santiago Abascal, eso es lo que ofrece Meloni, aunque sea una mujer. Esta idea de tú no te preocupes que ya tomo yo las decisiones por ti. Y se ofrecen restaurar un orden donde todo es fácil, donde a jerarquía moral que prevalece é a que a ti te enseñaron de pequeño. No caso de España, Dios está por encima del hombre, el hombre está por encima de la naturaleza, los fortes están por encima de los débiles, os ricos deben estar por riba dos pobres, os empleadores deben estar por riba dos empleados, os adultos sobre os menos, os maridos sobre das mulleres, os heterosexuales sobre os homosexuales, os cristianos sobre os non cristianos, os católicos sobre os cristianos que non sexas católicos, os blancos sobre o resto da red, que básicamente o ofrecen. Restaurar un orden no que todos fomos criados cando vivemos en sociedades donde todos nos parecíamos. Todos tíamos más o menos a mesma formación, a mesma religión, a mesma educación, a mesma contorna, a mesma paisaxe, todo eso está cambiando. E o que te dicen sempre cando vas a Madrid es que bajo mi barrio no lo conozco. Y dices tú, pues menos mal que están estos señores, porque si no llega a ver estos señores que usted no conoce, su barrio estaría cerrado y despoblado. Pero parece que... Entonces, ¿qué me ven? No, eu te ofrezo que o mundo vai a ser como era fai 20 ou 30 anos. E además, como eu son unha persona, un líder con autoridade, un líder con capacidade, eu vou conseguir. Cal é a ventaxa deste discurso? Que é tremendamente efectivo. Claro, a metáfora esta do pai severo funciona cando o pai é un pai normal. Pero cando é un vello chocho, como no caso de Donald Trump, empieza a... Entonces dices tú, este es el que va a restaurar el orden moral. Este señor. Este es el que va a conseguir que el mundo vuelva a ser como yo quería que... y como yo pensaba que era. Y como era cuando era más novo. Este señor, que se queda dormido nas reuniones de tal, que fai rodas de prensa nas que acaba falando en mitad da guerra acaba falando das obras do salón deste de baile da Casa Blanca, que se viste de Jesucristo. Este es el que nos va a salvar. Este señor. Y en el caso de España está pasando lo mismo. El Santiago Abascal, este que anda Ortega Smith por ahí ofendiendo unas hostias, por así que este es el que nos va a salvar. Este que tenemos un partido esfarelado por todas partes. Este es realmente que é capaz de conseguir que todo volva a ser como antes. Pregúntese unha cosa, por que se sabe o Vox dos gobernos fallan? Porque se descae o discurso. Porque no momento que empezas a gobernar, a xente ve a trampa e ve que de todo o que dijiste, nanai. De todo o que dijiste, de todo o que prometiste, nanai. Por qué? Porque no hai, nunca tuvimos ese pasado, ni es posible volver a él. Entonces, na propia ventaxa competitiva que ten o discurso da extrema dereita está a súa decadencia. É un discurso que ten un límite, e ese límite se chama chegar ao goberno. No momento que chegas ao goberno, a cousa empeza a decaer. Hai un segundo elemento que eu creo que é moi importante, que Vox, no noso caso,
¿Qué es Vox? Vox es una franquicia. ¿Por qué crece Vox? Porque crecía Trump, porque Meloni ganó, porque parecía que la cosa está de las solas, que me encanta tantos periodistas, ¿no? Pero no sé cuántas solas me le han anunciado desde que voy a Madrid por medios de comunicación. Y no sé si saben cómo funcionan las franquicias. Las franquicias van muy bien mientras la marca funciona. Entonces, cuando Trump acaba de llegar y todavía no nos había metido en todos los berenjenales que nos había metido, pues estupendo. Pero claro, Trump ataca a Venezuela, y resulta que ¿cuántos meses fallo de cuántos vamos? 3 meses, que fue. Sí. ¿Y dónde están las elecciones de Venezuela? ¿Y la democracia de Venezuela? Entonces, claro, llevas 3 meses intentando explicar cómo tu héroe y tu líder, tu referente que iba a liberar la democracia y devolver la democracia, iba a liberar Venezuela y devolver la democracia, resulta que ha llegado ahí, ha puesto a Delcy Rodríguez, que era el demonio, acuérdense, Delcy Rodríguez era el demonio, ¿no? Y están por el petróleo, y oye, business as usual. Entonces, en el momento que la franquicia empieza a decaer, a marca empieza a decaer, a franquicia decae. En el momento que a marca de hamburguesas empieza a ser cuestionada, empieza a señalarse, hombre, pues no es tan saludable, hombre, pues es muy caro, hombre, pues explotan a los trabajadores, hombre, pues andan a ustedes empresas, la franquicia cae. Y los que entraban ahí simplemente porque era un producto atractivo, novedoso, chulo, parece que era lo que venían, parece que era un evento, empiezan a decir, bueno, mira, eso no lo veo yo muy bien, ¿no? Eso además te aumentarse de que, yo creo que en el mundo en el que vivimos, donde el ciclo de las noticias se tenga acelerado de una manera espectacular, igual que medraron muy rápido, van a decrecer muy rápido. ¿Por qué? Porque el ciclo de las noticias está muy acelerado, igual que antes, las noticias que les favorecían entraban al ciclo informativo, pero eran reemplazadas continuamente por noticias que ainda les favorecían más, que si ganaba Trump, que si ganaba Meloni, que si le hacían no sé qué, que si incidentes en no sé qué pueblo, que si datos de violencia de no sé dónde, y tal. Ahora lo que entran son un montón de noticias muy rápidas que no les favorecen para nada. Críticas a Trump, el movimiento MAGA se deshace, los mismos que hasta Fainada nos decían que Trump venía a salvar el mundo, ahora dicen que está loco, os seus, no, os demócratas, os seus, y que está senil, y que non sabe exactamente o que fai, as noticias sobre as crisis internas de Vox, os problemas en Murcia, os problemas en Madrid, as denuncias de corrupción. Eu creo que a frase, a mellor definición da actual dirección de Vox a que atribuiría a Ortega Smith, que é un home co que eu me tentaría antes de pelearme, non me olviden que estou a punto de recuperar el solo Gibraltar, cando dixo que o que definía a actual dirección de Vox era que todos nunca tiñan visto xuntos 3 euros. Que me parece a crítica política máis contundente que teño escoitado na miña vida frente á dirección do partido. Iso quere decir que vos vai a desaparecer? No. Iso quere decir que a ultradereita, España vai a volver a ser un país sin ultradereita? No. Iso quere decir que esa ola que viña non era tanta ola e non era tan grande e se pode parar. E o exemplo, e xa vou rematando con isto para non aburrir moito máis, o que vamos a ter en Hungría, un país o que eu coñezo relativamente ben porque a miña filla estuvo ali de Erasmus fai 3 anos e é un país extraordinario, e Budapest é unha ciudad maravillosa e que as cousas que tiñamos ali cativa, a nai máis eu fomos 6 veces vela. Claro, tú ibas por las calles de Budapest y falabas con gente de Budapest y veías o ambiente que había en Budapest y decías, hai unha distancia enorme entre o que ves na calle, que era un país moderno, europeo, tiendas, xente vestida, todo tipo de xente pola rúa, e o que escoitabas o goberno, ahora. Entón a mí sempre me chamou moito esa distancia, que tamén me sucede ahora. Pero incluso cando vou a Madrid, eu pasei polas calles de Madrid e o que vexo pola calle, as conversacións que escoito non se parecen nada
o que nos dicen que está pasando. Que parece que andamos todo el día a hostias uns cos outros e non se pode hablar de política nas casas e... Non se pode hablar de política al Congreso dos Diputados ni nos platós de televisión, pero vamos, nas casas, nos hogares, hai xente que se encabrona, sí, como antes. A veces que me teño ido dun bar encabronado despois de unha discusión política, e ao revés, que teño visto alguén. Bueno, pois ibas a Hungría e tienes esa mesma sensación, non había... ¿Dónde está esta...? Entonces, si un país como Hungría, donde Orbán tiña un control absoluto dos medios de comunicación e instalaba un sistema de censura previa, donde tiña un control absoluto sobre o poder judicial e donde as reglas do sistema electoral que adjudicaban prácticamente de maneira automática por estar no goberno 40 diputados, perdeu, pois, máis razón pode haber para que aquí pase algo parecido. Sempre dicen, no, pero que o goberno é tan de dereitas como ele. Non, tan de dereitas como ele non é. Fala-me caso que non é tan de dereitas como ele. E, sobre todo, unha cosa que é ainda máis importante, non está nesa internacional ultra que ten como objetivo fundamental acabar ca idea europea. Entón, neste caso, sinceramente, a mí, sabe o que me preocupa, realmente? A esquerda. Eso sí que está tan mal como parece. A mí non me preocupa o tema bueno, non me preocupa, quero dicir, non vexo nada extraordinario no que está pasando en termos económicos, é o problema de sempre, agravado. Por qué? Porque moita xente que pensaba que estaba no lado das políticas públicas agora están no lado das solucións individuales, agora todo o mundo quere ser influencer e quere que poda acabar viviendo en Andorra e comprando relojes. A extrema dereita, eu non sei vostedes, eu estou en Santiago, yo sempre la vi. Outra cosa que non sei, que non tuve organización política, o que sí está tan mal como parece a esquerda. E ese é o problema que temos ahora mismo. Ese é o principal problema que temos ahora mismo. Cando me refero a esquerda, me refero ao PSOE, me refiro ao, como dicen en Madrid, el espacio a la izquierda del PSOE. Hai unha parte da esquerda que está estupendamente, que é a esquerda nacionalista. Que eu, cando vos te me dicen, o problema da esquerda será que en Madrid, que en Galicia, o problema da esquerda non hai ningún. É máis, o problema da esquerda en Galicia é o PSDG. O PNG, non. Seguro. Igual que en Euskadi, o problema da esquerda non é Bildu, que é Podemos. Entón, aí temos dos problemas. Un, o PSOE, que é un partido que eu creo que, sinceramente, ahora está nunha estrategia de que cree que a política exterior está guarda da quema, e eu, sinceramente, creo que non é así. E que ainda ten pendiente acabar de explicarnos todas as cosas que vivimos e vimos nos últimos meses, no último ano. É dicir, eu, de verdad, a mí me gustaría que Pedro Sánchez nos pidiera perdón 2 ou 3 veces máis, por lo menos. Porque creo que non nos debe. Por lo que pasou no seu partido e por lo que pasou no seu entorno. A mí me siguen faltando moitas explicacións e moita asunción de responsabilidades. Que non quere decir que dimita, no, por Dios que non dimita. Ni que convoca a decir, no, espérame, vete al Parlamento, 3, 4, a veces le fa falta. E asuma a responsabilidade. E pasa al mal trago de decir que bueno, pues que estamos viendo nuestro juicio. E eu creo que mientras non lo asuma e mientras non lo faga e mientras siga pensando que con él, como es alto y guapo, que lo es, y pasearse por el mundo como si fuera un caballero de blanca armadura, que a veces lo parece, pues ya está todo arreglado. Y no está. No está. É dicir, a moitos votantes de esquerda, moitos votantes teus, aos que lles vas a pedir que vayan a votar, como se dicen nos tempos de Felipe, tapándose a nariz, que vayan a ter que pedir varias veces. E non chega con unha roda de prensa en xullo, ás 12 da mañá, na sede do PSOE. Fai mal. Bueno, fan falta moitas explicacións, fan falta moitos actos de contrición, un poquinho máis de humildade,
renovar un poquito la cartera de gente que te rodea, por ejemplo. Y a eso que llaman en Madrid, a la izquierda del PSOE, el espacio a la izquierda del PSOE, ¿qué queréis que les diga? Pero que en este momento, si ustedes miran las enquisas, o que lle está dando a mayoría absoluta a ese combo imbatible PP-Vox, é que toda a xente que está a esquerda da PSOE e que jamás votará PSOE, con razón, seguramente, non teña que votar. Eso que está desequilibrando en este momento os resultados de enquisas. E eso que altera todas as posicións demoscópicas. E mentras non se lles presente unha alternativa e un proxecto, non vou decir ilusionante por unha palabra que me parece horrible, pero claro, pues seguirán sin ir a votar. Se eso suma o discurso que é inevitable, viene PP e Vox, e a mí hai que me hacer unha gracia enorme como, non sei se se fijan, como se conta con o desequilibrio que hai nos medios de comunicación en España. Vostedes se imaginan que o Partido Socialista e Sumar tiveran estado 4 meses negociando o goberno, como estiveron o PP e Vox en Extremadura, o que teríamos visto e oído e leído e escoitado, e as veces que se tería reclamado que houbera eleccións outra vez. E ahora dígame, cantas veces escoitaron falar desto nas tertulias? Ou veron información nos periódicos? Oxe, titular del Mundo: el PP domestica a Vox. Perdón? Ese é o titular del Mundo. El PP domestica a Vox. 4 meses. Eu, se for a ciudad los trebeños, diré, joder, botei o día da lotería e a víspera da lotería de Nadal va a chegar o día da nai e ainda estamos en goberno. Ustedes se imaginan que eso estuviera pasando na Arcada? Fíxense como se contan hoxe os acordos entre PP e Vox e como se contan os pactos do goberno de Progreso. El PP e Vox son acuerdos para a estabilidad, son acuerdos. No, han pactado 4 años de presupuestos. Cada vez que Pedro Sánchez firma un pacto, chantaje, robo, cesión, para los catalanes, nos vienen a robar. Bueno, ese discurso, si además tú non eres capaz de ofrecer unha alternativa para todos aqueles votantes de esquerda que non se sinten cómodos, é un problema que temos neste momento. E é un problema para todos que temos unha sensibilidade de esquerdas que non ten pinta de que se vai a solucionar daqui a seleccións novas. E iso que a mí realmente, de todo o que está pasando neste momento, é o que máis me preocupa. Por qué? Porque non lle vexo solución. E sobre todo porque vexo que os mismos que xeraron ese carajar que hai ahora mismo nese espacio, que cementaron toda a división, son as que parece que están intentando amañar. E falan desa división como se fuera un accidente, como se fuera algo que lles caeu do cero, como si non tuvera ninguna responsabilidad no que acaba de pasar. Como si o feito de que a esquerda estea tan dividida fora algo que pasou, foi un accidente. Non, lo provocastes vosotros, todos. E o mellor, para empezar a reconstruir ese espacio, non só Yolanda Díaz ten que dar un paso atrás. O mellor son bastantes máis os que teñen que dar un paso atrás, porque dificilmente os mismos que xeraron ese espacio de división, de enfrentamento, de sinalamento, de incapacidade de chegar a acordos, dificilmente van poder construir un proxecto creíble de que no, ahora sí, ahora nos vamos a llevar bien e vamos a trabajar por el bien de la izquierda. Eso foi o que nos dixeron no 23. E moita xente o creo, e moita xente votou por Sumar. E aos 3 meses xa había un partido saltado de Sumar. Bueno, esos que dixeron a eso, ahora se van a volver a presentar no 27 a decirnos que no, esta vez sí, esta vez danos vuestro voto, que esta vez non lo va a ver. E iso tamén me preocupa da situación actual, porque aí sí que estamos, e xa con esto remato, peor do que parece. Moitas gracias. Un tema
porque Lucía plantea un problema que non existe. É dicir, o problema da esquerda non está en Galicia, nin en Cataluña, nin en Euskadi. O problema da esquerda non é Bildu, nin Esquerra, nin Coloque. O problema da esquerda en España é a esquerda española. E son eles os que teñen que buscar a solución. E non a van a topar en alguén que ven de Cataluña e que ven da esquerda nacionalista. Eu entendo o que intenta facer e me parece ben o toque de atención, pero tamén creo que chega un momento que unha vez dando o toque é mejor retirarte, porque o único que acaba xerando é máis confusión. E neste momento o espacio a esquerda a la izquierda del PSOE, como dicen en Madrid, o que menos necesita é confusión, e o que menos necesita é isto: voi, non voi, vete, non. Eu, de verdade, creo que o primeiro paso que deberían dar todos é asumir que a situación actual a crearon eles e é responsabilidade, non é un accidente, non é culpa del PSOE, ni del PP, ni de Vox, ni de la cadena SER, ni de la Sexta, ni de Ferreras. É culpa vosa, e foron as vosas decisións e a vosa incapacidade para mirar máis alá das vosas narices o que vos levou a esta situación. E por eso son os que creen que o que está pasando agora que son os mismos de sempre facendo de sempre. Eu creo que ese espacio ahora o que necesita é xente diferente facendo cosas diferentes. Parecía que había aí... Non, absoluto. É máis, para que quede claro, é dicir, supoño que te refieres ao momento que dixen que se presentaron con esa mensaxe no 23 e nada, e ao autor. Bueno, eso non lo hizo Sumar, eso lo hizo Podemos. Con razón. Non sei se con razón ou sin ela. Pero cando tú te presentas dunha coalición electoral hai que ter un mínimo de lealtade. Sí. E se non, preséntate solo. Ahora, cando te metes na tal, porque ves que solo non vas, para sacar o número X de diputados, e depois recolles a bolsa e te vas, é difícil generar unha sensación de credibilidade. Eu simplemente quería puntualizar Sí, isto, sí. que me parece que... A mí me parece asombroso que a única que esté dando un paso atrás é Yolanda. Sí. Sinceramente. Porque no creo que sea ni la única que deba darlo, ni la que más se merece dar. Y cuando dice, no suma, ah, sí, entonces ¿quién suma? Sustituye. Muy conocido en su casa a la hora de comer. Urtasun, también súper conocido en su casa a la hora de comer. Ahora se empieza a ser un poco difícil. Bueno, va por la calle y no puede parar. Todo su selfie, foto, una cosa... Mira, antes estabas... Antes me tocó, me pidió un amigo José Antonio Martín Pallín que le presenta un libro que acaba de publicar que se llama Visto para Sentencia, que yo recomiendo encarecidamente. Primero, porque en la primera parte explica de una manera muy pedagógica cómo funciona la justicia en España y cómo un proceso, cómo una instrucción, un juicio y tal. Y después la segunda parte fue una reflexión muy contundente, muy bien articulada, muy valiente sobre la situación de la justicia en España. Y se lee muy bien. Y bueno, antes estuvimos hablando precisamente de esto, ¿no? A xustiza temos lo complicado. Por qué? Porque si os de ahora lle parecen fachas, os novos ainda son peores. O sea, si os xuíces que ahora xa teñen unha edad e tal, xa dices tú, mira que jueces conservadores en España, prepárate para lo que viene detrás. Por eso, esto que está intentando facer tímidamente este goberno, de abrir o proceso de selección, dar becas. O problema que temos en España na xusticia é que os tres poderes do Estado na xusticia non houve transición democrática. No poder executivo si houve transición democrática e houve que abrir o espacio político a un montón de políticos que viñan da esquerda, do centro, do movimento liberal, e entrou un montón de xente de diferentes ideologías e de diferentes xeracións. Na administración pública, lo mismo. Se incorporaron un montón de traballadores e funcionarios públicos durante a transición que viñan de outra cultura, ¿no? Na xusticia non. Sigue sendo ese mundo pequeno, cerrado, donde para acceder non só tienes que aprenderte un temario, sino que tienes que acabar comulgando con unha determinada ideología que é la de tu preparador. Entón, a única solución que hai é facer o que, insisto, está intentando facer
o Ministerio de Justicia, eu creo que moi timidamente e moi despacio, que obligarles a abrirse e que moita máis xente poda competir por ser xuiz e por ser fiscal e que entre nas élites judiciais e nos corpos profesionais judiciais xente, pois como pasa na política e como pasa na administración pública, de todas as procedencias, de todas as ideologías e de todos os estratos sociales. O problema é que eu creo que xa vamos tarde por eso e que efectivamente temos un problema moi serio. A miña única dúbida é, bueno, los jueces se ponen moi de entrar en política cuando gobierna la izquierda. Cuando gobierna la derecha ya se tranquiliza. Ya no les preocupa tanto el Estado de Derecho, ¿no? Ya no les preocupa tanto si la mujer del presidente del gobierno tiene un asistente, 2, 3 o 26. Ya no hay tanta preocupación. Cosas así, ¿no? Hombre, la mujer del presidente, ¿cómo no va a tener un asistente? Hombre, por Dios, por favor. ¿Qué es esto? Zambia. Por favor, no. Entonces, a miña esperanza é que no momento que o noso amigo Alberto decida por fin ser presidente, pues la justicia se volverá a sus cuarteles de invierno hasta el siguiente gobierno de izquierda. Pero también tengo muchas dúvidas, porque a esto de gobernar se le coge mucho gusto, ¿sabes? Y a esto de mandar gente a la cárcel, produce una satisfacción, ¿no? Yo si fuera Alberto no estaría nada tranquilo. É que eu tamén me preguntei moitas veces, non sei que coño significa, non sei ni idea. Non sei, a verdade, recoñezo que non sei. Pero eu creo que non é un acrónimo, Eu creo que non é un acrónimo. Eu creo que é un intento de remedar este rollo latino clásico, xogar así con este, pero non é que sea no sé, valencianos orgullosos o sea, non é un acrónimo, eu creo que sí, por eso. Entonces este intento de esta cosa, el imperio cristiano romano, ¿no? Entonces yo me acuerdo en aquellos primeros vídeos que Santiago Abascal iba a caballo como se fuera un centurión hacia el amanecer y tal, yo creo que la cosa non é por aí. Pero non é, que eu saiba non é acrónico de nada. Eu, sinceramente, cada vez que o vexo penso efectivamente no dicionario. Non, que non significa nada. Eu penso no dicionario Vox. Aí se suman varias cousas. Primeiro, revertir leis que están aprobadas é un proceso lento e que ten a súa complexidade. Segundo, se además non ter maioría, é ainda muitísimo máis complexo. E despois, hai unha parte do discurso que se fai de revertir medidas que se adotaron. A reforma que fixo Rajoy non deixa de ser o remate das dúas reformas laborais que fixo Zapatero. Entón, se tú escuchas a alguén do PSOE decir que va a revertir a reforma laboral, tens que preguntar, pero la va a revertir a cuándo? A la última de Zapatero, porque la última de Zapatero tampouco era moi buena os traballadores, ¿no? Pero o que plantexas tú, que efectivamente é unha dinámica que se produce, ten que ver con que o proceso é complexo e ten que ver con que, especialmente neste caso, o goberno actual ten os números que ten. Entón, se non podes, se non tens os votos, como eu explico, me dou unha asignatura que se chama análisis estratégico de toma de decisións e sempre lle explico o mesmo aos alumnos. Tú podes ter unha idea extraordinaria, maravillosa, fantástica, pero se te falta un voto, está jodido. Se te falta un voto... Ahora, tamén sei unha cosa, si o ano que ven hai eleccións e o Partido Popular gana as eleccións e Vox obtén un resultado que lle permita, digamos, negociar non en pé de igualdade, pero non como un socio minoritario, pues tendo non a mitad dos diputados que ten o PP, pero a terceira parte ou algo así. O sea, o que ven no programa da extrema dereita non é revertir, é cambiar o régimen. Isto é un cambio de régimen. Isto que denuncia Ayuso que está haciendo Pedro Sánchez todos os días, pero de verdad.
y vamos a asistir efectivamente a un cambio de régimen. Y vamos a asistir a un recorte sistemático de libertades y de derechos. No porque sean malos, sino porque esto no es lo suyo. Esto de la democracia y esto de las políticas sociales y el estado de bienestar no es su modelo. Ellos están y vamos a hacer todo lo posible para implementarlo. O sea, o que ven non é unha reversión como viña cando, bueno, ahora ven o PP e fará, que pois ao final tampouco facía tanto, porque estas acusacións que lle facemos ao PSOE tamén lle fan no PP os do PP, que tamén íamos agora, iban darle atrás a todo, e llevou Mariano e dixo, bueno, tampouco, os locos, non? Vamos aquí a... Entonces, o que... Eu creo que si neste momento, si estamos nun momento que non se parece, e neso ten, somos el... Eu creo que hai que decir a máis. Neso si estamos vivindo un momento excepcional. Porque, efectivamente, por primeira vez, hai un proxecto político articulado en España desde que morreu Franco, que su mensaje es, esto que hay ahora no me vale. Y esto no me vale. Entonces no sería simple reversión. Yo creo que asistiremos a cambios drásticos como está pasando en Italia, como pasó en Hungría y como está pasando en Estados Unidos. Trump es un presidente absolutamente excepcional, que se ha saltado, que ha dinamitado por completo o sistema de pesos y contrapesos de la Constitución Federal. Y el problema es que cuando Trump se vaya, seguirá desequilibrado. Porque, por ejemplo, el guardián de la Constitución norteamericana, con el Tribunal Supremo, en este momento tengo una mayoría ultraconservadora que va a estar ahí como mínimo, si Dios y la Iglesia no lo remedian, 15 años más. O PSOE non é arreglar as cousas como legal. Non digo que arreglara. E menos non falo nos espacios nacionales, falo nos espacios. Eu podo compartir eso, pero para un competidor, é o que fan os competidores. Entón, recriminar ao PSOE que intente... Non, digo que axudou a desfeita. Bueno, porque a competencia política é así. Entón, si tú ofreces debilidades, os teus competidores intentan aproveitalas. Pero si tú tuveras un proxecto sólido, un liderazgo sólido, cos éxitos que te estás apuntando, que eso é así, neste goberno, el PSOE podría intentar hacer las maldades que quisiera, que non van a funcionar. O problema é que si tú desertas o goberno, permites que o PSOE se acabe quedando, porque ahora parece que el salario mínimo interprofesional lo subió Pedro Sánchez. Y no, lo subió Sumar. O sea, claro. Con la frontal. Ya, pero si tú, en lugar de dedicarte a explicar a la gente eso, te dedicas a pelearte, y ahora voy, y ahora no voy, y ahora liderazgo, y ahora no sé qué, y salen los de Podemos, y después sale el otro, claro, y deixas todo tarreo para o PSOE. E o PSOE que fai aproveitarlo, como farías ti se estuveras na situación inversa. Eu creo que o PSOE está axudando, estou completamente de acordo. Ahora, tamén che digo, non é a causa principal. Ah, non. Pero bueno, é un competidor. Está comportándose como se comportan los competidores. Bueno, a ver, con respecto a la primera cuestión, no solo creo que es posible, sino que creo que ya se está dando. De que los golpes de Estado ya no son como antes. Cuando hablamos de golpes de Estado, todos tenemos, en caso de nosotros, tenemos una idea en la cabeza, que es un señor con un tricornio, con una pistola, entrando en el Congreso de los Diputados. Es decir, la idea de golpe de Estado está moi asociada a unha intervención violenta, fulgurante, nun momento concreto, específico, el día D, a la hora H, un grupo de personas, normalmente militares, toman las instituciones, derrogan ao gobierno e se instala un régimen diferente. Os golpes nos países do primeiro mundo xa non son así. Hai unha nova xeración de golpes, que o exemplo seguramente máis acabado é Orbán, en Hungría, que en ciencia política chamamos os golpes de baja intensidad. Es decir, cada día una cosita. Entonces, un día tumbo el Poder Judicial. Otro día me hago con la censura previa a los medios de comunicación. Otro día cambio la Constitución para que solo puedan votar estos. Y entonces, poco a poco vas desmontando el sistema, vas desarticulando los sistemas de control, vas ocupando todas las instituciones, vas violentando sistemáticamente as reglas de decisión hasta chegar a última proposta de
de Ronald Reagan, que sea el Servicio de Correos Federal el que decida si tú puedes votar o no. ¿Ustedes se imaginan eso? Eso sí es un golpe y está pasando en Estados Unidos. Y el pacto que se acaba de firmar en Extremadura es un primer paso en esa dirección. ¿Qué es eso de la prioridad nacional? ¿Qué cojones es eso? ¿En qué parte? Si hasta Isabel Díaz Ayuso ha dicho que es ilegal. Creo que es la primera vez de mi vida que estoy de acuerdo con ella. Eso es, los golpes ahora son así. No son un día que te levantas, pones la radio y ¡pum, pum! Se siente en coño, no. Cling, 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 cling. Cambiar las normas, cambiar las reglas, restringir la competición electoral, excluir a grupos enteros, completos, rediseñar as institucións, facerte con control total e absoluto, pois eso, os medios de comunicación, etcétera, etcétera. E o que está pasando nos Estados Unidos neste momento. E o que estaba pasando en Italia, hasta o referéndum da semana pasada. O referéndum que perde Meloni, otra de los síntomas de que la franquicia ya no va tan bien, decía, no, es para modernizar la justicia, los cojones. Era para facerse con control absoluto o poder judicial en Italia. E yo tumbar. O sea que contestando a pregunta, no solo lo creo posible, sino que está pasando. Que está pasando delante de nuestras narices. Y delante de las narices de muchos ciudadanos, no caso de Estados Unidos. Y con respecto a la segunda pregunta, es que no puedo estar más de acuerdo. Si a mí, o sea, si las mías palabras se desprende un fustigamento excesivo, en absoluto. Porque se desprende preocupación. A mí lo que me da pena deste goberno é que fixo cousas moi boas. E a mitad da xente só se enterou dos follos. Este goberno é especialista en sacar adiante medidas extraordinarias, auténticas revolucións, permítaseme os termos, ¿no? Auténticas revolucións sociais, e que la noticia sea que se han peleado por no sé qué. O sea, si algo vimos a este goberno, y ahí son responsables los dos por igual, seguramente es más responsable PSOE, porque es el que tenía más ministros y más poder, y a lo mejor dejamos el contenido un poquito más, pero bueno. As grandes políticas e as grandes noticias deste goberno acabadas, moitas delas acabaron convertidas en problemas. Pois se lo anunciaba uno, lo anunciaba el otro, me recordaba un pouco o bipartito noso daqui, no, pero a lo bestia, en plan Madrid. Entón, un goberno que fixo cosas excelentes e casi diría que extraordinarias das que non falamos, porque eles mesmos se encargan de generar a distracción, e iso que me dá pena, para que si mañana, cuando decida Mr. Hanson, ¿no? Que son as eleccións, si gana o PP e Vox, non será por mérito deles, porque mérito cero. Bueno, non he visto unha oposición máis inútil en mi puta vida. E que esa outra que eu iba a decir na intervención, vou a decir, outra das grandes ventaxas que nos debe mover a esperanza é que ao frente da internacional luta está la maior panta de incompetentes e vagos que he visto en mi vida. No que van a trabajar. O sea, la mayor colección. ¿No? Esta cosa. Júntame los tíos más vagos y más incompetentes que seas capaces. La dirección de vos. El gobierno Trump. Entonces son incompetentes, son vagos, son burros, entonces eso siempre es una gran ventaja. Entonces, a mí me da pena que un gobierno, que seguramente merecería mellor non estar na situación na que está ahora en termos electorais, igual que os espacios que era o PSOE, merecería estar recollendo bastante máis do que está recollendo neste momento, máis allá de los líos e las peleas e los cristos, ¿no? Entón, se ao final hai un cambio e hai un goberno de derecha hasta derecha, non será por mérito da alternativa, ni por la gran capacidade, por la gran brillantez de nuestro amado Alberto Núñez Feijóo y Santiago Abascal. Eso que más, a mí o que más me jode, sinceramente. Claro, es que esto es como cuando gana Madrid. Dices tú, ¡brrr! Pues igual. También tengo una cosa. En política 2 y 2 casi nunca son. Son 6. Es decir, cuando empiezas a hacer... Pero pode ser 8, 10. Sí, no, pero quero decir que a xente vota o que vota
porque é o que lle gusta. Si lo cambias... Con falo de coalición. No, xa. Por eso, efectivamente, non podo estar de acordo. É dicir, neste momento, o problema da esquerda no Estado español non é nin a esquerda nacionalista galega, nin a vasca, nin a... Por eso, a mí me resulta tan confuso e disfuncional a mensaxe que mandaba Rufián. É dicir, non, el problema non é... Porque además es o que acaba generando máis confusión e máis tensión, porque obligas a Bildu a ponerse a defensiva, obligas ao BNG a ponerse a defensiva, obligas a Esquerra a ponerse a defensiva, e iso non é o máis. Pero ainda así, as cifras dan o que dan. O sea, dificilmente chegaríamos a 40, a 40, 45. A ver, eu non quero que se me ofenda. Eu creo que temos con diferencia o peor presidente da nosa historia. Feijóo era... A ver, é como por lo Feijóo... Os 14 anos de Feijóo, exceptuando a etapa da pandemia, donde eu creo que efectivamente demostrou que por lo menos de eso sí sabía, e eu creo que foi o que lle permitiu medrar, non? Sobre todo fora de Galicia, nesa figura de parecía el epidemiólogo en jefe. Era como un administrador, supoño que todos ustedes participan na comunidade de propietarios, ¿no? Teñen asistido a reunións de comunidades de propietarios. Feijóo goberna igual. Porque como se goberna unha comunidade de propietarios. Hai que cambiar o ascensor. Bueno, a ver, oferta máis barata. Se queixa o veciño de tal de que lle aparcan mal, a ver se podemos falar co veciño. Oye, Menganito non pagou a comunidade. En eso estuvemos en 32, 14 anos. Se alguén recorda unha sola lei, unha medida máis alado puto Xacobeo, que ni siquiera a idea dele, que de Fraga. Entón, era como se nos presidira o presidente da comunidade de propietarios, igual. Ahora é peor, por qué? Porque o presidente non está, entón que leva a reunión é o xestor, que é moito peor. Porque ni siquiera viva ali, joder. Xa da igual. Entón, temos de presidente a un tipo que cree que é xestor dunha comunidade de propietarios, dunha comunidade de vecinos. Entón, as rodas de prensa despois dos consellos de goberno son delirantes. Por qué? Porque non hai nada, nada. Ni unha decisión, ni unha política, nada. Salen a decir que lle van cambiar o nome a 40 sitios, que dices tú, pero... Política, cero. Política industrial, cero. Política de empleo, cero. Xacobeo, outra vez. Quen me iba a decir a min, de pequeno, que o gran proxecto nacional de Galicia iba a acabar sendo o turismo? Chico, de verdad, de todas as cosas que me pudieron decir, se alguén mo dice, cando me quiera a Ana María de Lugo, con 11 anos, e se vías un veraneante, se xuntaba todo o pueblo para ver o povo veraneante, e de, no, este va a ser o gran proxecto nacional de Galicia. Entonces, temos un Partido Popular que goberna por pura inercia, porque ten un control social brutal, porque sabe, ten unha organización potentísima, porque saben utilizar o poder para consolidar o seu propio poder, e porque moita xente así xa lle vai ben. Tampouco, pero non hai grandes proxectos porque tampouco lles piden, Esto, bueno, ya. Pero hay otra gente que está contenta con lo que tiene y le parece bien. Y si encima le construyes un relato donde todo es culpa de Pedro Sánchez y de los catalanes y de los vascos y siempre hay un culpable de todas las desgracias que nos pasan, pues está. Y eso que tenemos neste momento. Y frente a eso que temos, yo creo que temos un BNG que fixo un traballo encomiable, y Ivona Pontón, que fixo un traballo encomiable para convertirse na alternativa ao Partido Popular, pero que está moi cómoda nesa posición. Que é legítimo, pero que creo que hace falta hacer más y ofrecer más y abrirse más y cambiar más para seguir medrando. Entonces, claro, si estás cómoda siendo a segunda, bueno, el primero, pues estará todavía más cómodo.
Y bueno, en el caso de Besteiro está encantado de ser líder del PSDG, con lo cual, ¿para qué nos vamos a preocupar? Entonces, yo creo que estamos condenados a vivir esto que tenemos ahora mismo, si las cosas no cambian, porque a mí la sensación es que todo el mundo está cómodo donde está. E xa lle vai ben onde está. E se nas próximas eleccións o venen a medra un diputado ou dous ou conserva o que ten, pois ben, porque vimos de tanta penuria os nacionalistas que isto nos parece coño jauja, e o PSOE se medra un diputadiño ou dous, pois estará encantado de haberse conocido. E Rueda seguirá gobernando e estaremos outra vez 4 anos, hai que cambiar o ascensor, entran goteras por o tellado. Alguén conoce un albañil? O fontanero de confianza do edificio se jubila, necesitamos outro fontanero. Ese é o meu análisis de Galicia. Non sei se sei que é deprimente, pero lamentablemente me parece que é. Bueno, é unha cosa na que salimos claramente perdendo, que temos un presidente que é un presidente anónimo, fora de Galicia. O sea, nadie sabe quién es, nadie sabe qué opina de nada, y no tiene ni peso ni proyección na política española. E aí sí que temos unha perda brutal. Porque Fraga tiña un peso específico, a mí era o papel, pero tiña un peso específico. Touriño chegou a telo, non tanto, chegou a telo e procuraba a telo, e Feijóo, obviamente, acabou tendo, de forma que cando pasaba algo na política española que afectaba de alguma maneira o equilibrio territorial, a xente quería saber, e os medios querían saber que opinaba o presidente de Galicia. Ahora non, le da exactamente igual. Tiene mucho más interés en saber qué opina el presidente de Murcia, con todos mis respetos para Murcia, o de La Rioja. Pues é outra vez outra historia donde a incapacidade para ver máis alá da tua propia situación e a incapacidade para ser como máis xeroso e cooperativo, non? E a urxencia por aproveitar unha ola que iba hacia arriba, eu creo que acabou desgraciando absolutamente o proxecto que podía significar en Marea, pero non son locas de Villares, se miran os concellos, o que lle pasou, o alcalde da Coruña acabou escapando, se foi pobre a Chicago a desintoxicarse ali na universidade porque acabou hasta aquí. Sí, porque acabou farto. Porque somos moi, na esquerda, cando nos poñemos, somos moi miserables. Moi miserables. E entón, pues, creo que repetimos o ciclo unha e outra vez. Pero bueno, sí. Yo non quero estenderme moito neso porque me deprimo. Tampouco eu quero amargar os programas rápidos. Eu dixera que Feijóo puidera reforzou o seu perfil durante a pandemia, non quero dicir que estivera dicindo que fixo ben. Simplemente dixo que foi capaz de proxectar en Galicia e fora de Galicia, sobre todo por comparación con outros presidentes como Ayuso, unha imaxe que reforzou esta sensación de que, bueno, un tipo... E el xogaba unha ventaxa, que era o único presidente que sabía como funcionaba un hospital, porque estuvo 10 anos... Entonces, de eso sí sabía, de xestionar recursos sanitarios. Con respecto a que dices, bueno, é que a mí é que me irrita moito este discurso constante. Non hai día, non hai domingo que el mundo, la ABC, la razón, o uno de estos nos recuerde la juventud gira a la derecha. A xuventude le va xirando a extrema dereita os últimos meses, non sei se fijan, e convencerte de que toda a juventud española son outra extrema derecha. Igual que atopas a esa xente, resulta que foron milleiros e milleiros de xoves os que saíron a protestar polo de Gaza e os que pararon a volta ciclista. É dicir, temos unha xuventude, como foi sempre a xuventude, hai de todo. Hai xente de dereitas, hai xente liberal, hai chavales que lo que quieren, yo quiero ser Elon Musk, e hai xente que... Cal é a diferencia? Que antes, os que eran de extrema dereita se calaban. Eu por eso creo que nese sentido estamos millón. Se ha roto unha ficción na que estábamos instalados. Que aquí non hai gente de extrema derecha. Bueno, sí, la hai. La hai. Eu prefiro saber que hai e prefiro escoltalos e saber que argumentos.
Entonces nos chama a atención porque estamos moi acostumbrados a vivir nesta ficción, además moi reproducida polos medios e tal, de que estábamos a salvo de, ¿no? España era el único país donde no había extrema derecha, porque si la vacuna del franquismo, que si tal, que no sé qué, no, te das conta de que no. E depois, as cifras tamén están moi manipuladas. O sea, Vox, donde é forte realmente, entre a xente que ten entre 35 e 45 anos, non tanto entre a chavalada. E cando vas a chavalada, es fuerte entre la chavalada masculina, la chavalada femenina. Pero que, joder, se eu tuve 16 anos e escoitaron de Vox venderme que vamos a volver a un mundo como el que vivió mi padre, donde yo era el centro de la casa y el rey de la casa, y mi madre estaba a mi servicio, y mis hermanas estaban a mi servicio, y todo Cristo estaba a mi servicio, porque yo era el principito, joder, pues a mí hasta me planteaba votar a Vox en Podemos. Porque es un mensaje que fue claro que funciona, te ofrece volver a ser el centro del mundo, el rey del mundo. Y hay mucha gente que, bueno, quiere eso. Entonces conecta, tengo un discurso que é fácil que conecte con ese método visionista. Eu creo que é unha imaxe e unha idea que sirve máis para explicar a realidade norteamericana que a nosa. É dicir, allí sí hai efectivamente un lobby brutal, moi organizado, con unha capacidade de presión. Eu creo que aquí habrá grupos moi proactivos e moi a favor de todo o que representa o sionismo e todo o que representa Israel, pero me parece que a presión é máis de intereses económicos, intereses energéticos, que por unha cuestión tan ideolóxica como ou tan identitaria como pode ser no caso norteamericano. Entón, eu creo que máis unha confluencia de intereses. É dicir, a moitas empresas e a nosotros, a Europa, que interesa ter un Israel forte, porque ter un Israel forte asegura unha certa estabilidade na zona, non sei, claro, non? A unha cadena de provisión de recursos energéticos estabilizada, etc. Pero non creo que a dimensión sionista sea o factor fundamental que impulsa a... Eu creo que, sinceramente, es máis un lobby por el interés que por la religión. E, bueno, que o propio Israel, eu creo que dedica moito tempo e moito esforzo a ter agentes activos e dedica moito tempo a comunicación. Entón, eu non creo que exista unha visión estadística. Habrá grupos de presión. E depois, con respecto a segunda, eu non estou en condicións de afirmar que hai unha conexión entre o precio do leite e Altri. Ahora, que a Xunta e o PP non han abandonado el proyecto Altri, lo tengo más claro que el agua. Lo tengo más claro que el agua. Y que si hay un cambio de gobierno, o único que pode impedir que se instale Altri é que non haxa cartos de Europa. Que como haya de cabeza, así, ¡puf! O sea que, non sei se é porque non teño información. Pero vamos, que o proxecto sigue aí e que están esperando el momento para... Non teño absolutamente ningún momento. Pero o que crea que Altri se acabó, se equivocó. Bueno, eu efectivamente non son nada optimista, e creo que a situación é efectivamente dramática. Por varias razóns. A primeira, porque se está lado un discurso, bueno, en Madrid xa fai tempo, ¿no? Pero tamén aquí en Galicia, de que a que hai que proteger es al castellano. E o que está en perigo é o dereito a falar castellano. Entón, por lo visto en Galicia hai unha minoría sojuzgada castellano parlante a que temos que garantir o seu dereito a falar castelán donde queren e cando queira, cando a realidade é a contraria. Eu si quero, a miña filla, bueno, a pobre xa ten unha edad xa, pero se un galego quere que o seu fillo ou a súa filla reciba a educación o 100% en galego, e non ten. En cambio, 100% en castelán. Ahora, el sojuzgado es el castellano parlante. Porque le llegó una carta de la Xunta que venía solo en gallego. ¡Oh! Pero é que eso, cuallo, fora de Galicia fai tempo, pero dentro de Galicia tamén. Entón, ahora facemos políticas para asegurar la igualdad, cando en realidad sigue sendo profundamente desigual. Hai un idioma imperial que controla absolutamente, que domina de maneira oligopólica todo, as relacións comerciais,
os medios de comunicación, o sistema educativo, e é un idioma pequeniño, resistente, que hace lo que puede, que vive moitas veces a compromiso individual de docentes, de empresarios, de comerciantes, de profesores, pero resulta que nosotros somos los agresores e que hai que proteger a sociedade frente aos nosos excesos. Que dices tú, pero que coño de exceso, joder? E ese é un discurso comprado claramente pola Xunta actual, polo Partido Popular, que no tema de idioma, o Partido Popular actual, por desgracia, non se parece en nada ao Partido Popular antes de Feijóo, que tiene outro discurso moi cínico, outra vez, pero outro discurso. Non olvidemos que o Plan de Normalización Lingüística se aproba no Parlamento de Galicia o último ano de Fraga por unanimidade, a proposta do PP. Que había cosas que era mentira, que había moita cosa que estaba pintada no plan e tal, xa sabe. Pero pide ya ahora a Rueda que presente o mesmo plan, a ver se cho pasa. Xa che digo que era. E xa remato. E parte dese discurso tamén o comprou o PSOE. E o comprou o Touriño co bipartido, que tamén se presentaba como el garante de la pobre minoría castellano parlante sojuzgada frente a nuestros excesos, nosotros nacionalistas rabiosos y radicales, non sei se acordan das galescolas que eu vivín, en el que íbamos a obligar a los nenos a recitar o himno galego. Dios mío, que horror, que espanto, y aprender versos de Rosalía. Oh, por favor, hai que proteger a los niños de eso. Entonces, eso eu creo que esa é a gran amenaza. E depois iríamos a parte máis terrenal, non? É dicir, un idioma que ven nunha persecución brutal, dun deterioro do seu prestixio social enorme, donde a maioría dos que estamos aquí fomos criados nunha cultura na cal deixar de falar galego era a maneira de progresar social e profesionalmente. Necesita políticas públicas, necesita cartos, necesita regulación, necesita un enorme esforzo de intervención pública para asegurar a súa supervivencia. E ahora mesmo non hai nada disso. Temos unha política de mínimos, pero absolutamente de mínimos. Así que comparto, por desgracia, comparto absolutamente o que sigue. Vale, pues, muchas gracias.